O Concello ten previsto remitirlle unha queixa ás empresas suministradoras que prestan servizo no municipio e á Consellería de Economía, Industria e Innovación para denunciar a precariedade no suministro eléctrico que se presta no municipio e os prexuizos que esta situación está a causar ás empresas e á veciñanza en xeral. Nos últimos días producíronse cortes intermitentes no suministro eléctrico que causan danos nos electrodomésticos e que impiden que a xente poida desenvolver as súas tarefas cotiás con normalidade. Queremos denunciar o corte no suministro eléctrico que estamos a sufrir estas últimas semanas, sobre todo esta última semana, que afecta tanto na administración como nas empresas que temos no noso concello, así como nas casas particulares, non? Tanto aqueles que están teletraballando como os que están estudando nos seus domicilios, pois é moi complicado. As empresas, lóxicamente, afectalle moitísimo no seu traballo e mesmo no concello, que onte sufriron pequenos microcortes, pero xa finalmente foi un corte longo que non puderon seguir co seu traballo. E isto vímolo sufrindo dende unha longa temporada xa. Co cal, nos chamamos para informarnos á empresa, pero dignos que están en traballos de mellora, co cal nos o que solicitamos do Concello é que se vai haber cortes, que por favor avisen no Concello para nos poder avisar aos nosos veciños e que estén prevenidos, non? Porque que non escolla, como onte chamándonos todo o mundo, pois que pasaba ca luz. Tamén, pois, vamos a mandar un escrito dende o Concello, tanto á empresa suministradora, que suministra ao Concello, como á propia Xunta de Galicia, pois para que reparen isto o antes posible. Estes pequenos cortes do suministro veñen producíndose no Lousame dende a pasada semana. Nun primeiro momento a parroquia máis afectada foi Tállara, pero nos últimos días producíronse en Portobravo, onde ademais do Concello están emprazadas instalacións máis sensibles, como o Centro de Saúde, o Centro de Día, a Farmacia ou a Casa da Cultura. A nós no Concello, pois xa nos queimou 4 aparatos cos cortes da luz, os traballadores non poden facer o seu traballo debido a isto e afecta a edificios clave, como son, por exemplo, non só o Concello, sino tamén o Centro de Salud, o Centro de Día, a Farmacia, o Dentista, as dúas farmacias que temos en Lousame, as peluquerías, afecta a edificios que non poden estar sufrindo esta situación que están sufrindo últimamente. Dende o Concello lembran que en xullo do pasado ano rexistrouse unha situación similar.